Comezamos. Bos días. Paso vos a dar conta do tratado hoxe na Xunta de Goberno do Concello de Santiago de Compostela. Tedes aí nos resumen un pouco o que fixemos. No punto 1 tedes unha proposta de espazos cidadáns para a solicitud de licencia para a reforma e rehabilitación do inmoble situado na Rúa Nova número 44 e o coñecido como Pazo dos Irlandeses. Punto 2, de espazo cidadán tamén, licencia para obras de construcción dunha edificación auxiliar con a edificación principal na Rúa Hortas, un pendello, un alpendre ou como queramos chamalo. No punto 3, autorizamos a excepcionalidade do cumprimento das condicións de habitabilidade para a instalación dun ascensor na Rúa Alfredo Brañas número 19, innovación urbana do Plan Estatal 2013-2016. Isto ven o fío do Real Decreto 106-2018, publicado no BOE o 9 de marzo, que regula o Plan Estatal de Vivenda 2018-2021, no que a súa disposición transitoria primeira amplía o plazo para a execución das actuacións vinculadas ao Plan Estatal anterior. Estas actuacións, no caso de Santiago, afectan as vivendas de Compostela, Cardeal, Quiroga Palacios no barrio Pontepedriña, ao polígono de Vista Alegre, fundamentalmente. Isto que significa que se dá de plazo hasta 31 de decembro de 2019 pois para executar as actuacións previstas. Insisto, isto é unha proposta de sinatura de convenio para iniciar esa prórroga. No punto 5, iniciamos un expediente por incumprimento do contrato para execución das obras de mellora da seguridade vial da Rúa Cañoteira. A empresa pediu unha prórroga por causas climatolóxicas. Os servizos técnicos consideran que non é correcta, por lo tanto se inicia ese expediente de retraso de execución da obra. O punto 6, iniciamos os trámites para recepcionar as obras de ampliación do vial Cañoteiro-Outeiro de Marrozos, a primeira fase, que, como sabedes, adxudicouse a Francisco Gómez por un importe de 204.601 euros IBE excluído. En total, perdón, si sumamos IBE, 247.568 euros. No número 7, unha proposta relativa aos beneficios fiscais no imposto na plusvalía de terreos de naturaleza urbana, dunha transmisión entre propietarios. Punto 8, dá conta a Conselleira de Políticas de Políticas Sociais da resolución da Xunta polo que procedemos á regularización anual polas incidencias en exercicio anteriores ao ano 2016 na prestación de horas de axuda ao fogar ás persoas en situación de dependente, que sempre se fan a final de cada ano pois os axustes entre o número de horas executadas e o número de horas previstas. E damos, a Consellería dá contas de que se vai regularizar esas incidencias por un importe de 3.005 euros. Da mesma concelleira, delegada de Políticas Sociais, dá conta da resolución de asignación de transferencias finalistas correntes para o financiamento dos servizos sociais comunitarios do Concello de Santiago 2017 por un importe de 236.999 euros, cos que se contrata a actividade dunha abogada, de 10 traballadoras sociais e de 2 educadoras sociais no ano 2017. Tamén damos conta por parte da Consellería de Políticas Sociais do aboamento pola Fundación La Caixa de 30.000 euros en concepto de apoio ao programa de apoio social e intervención de colectivos vulnerables e adecuación ás 4 vivendas sociais que temos para as persoas sin fogar en Fontiñas, que dentro do proxecto de Housing First que desenvolveu esta Consellería. No punto 11, damos conta por parte da Consellería de Educación do Plan Concertado de Servizos Sociais do proxecto anual de escolas infantís municipais 2017, relativo que se financiaron durante o exercicio 2017 as escolas infantís municipais de Conxo, Fontiñas e Meixo en Frío con 78.200 euros. Como urxencias, temos da Consellería de Educación
a solicitud dunha subvención para o Plan Concertado de Servizos Sociais Comunitarios Específicos de Escolas Infantís 2018, que se solicita un financiamento do 50% do custo total das escolas por un importe de 344.514 euros. A outra metade é a aportación do Concello. No punto 2 da Consellería de Políticas Sociais solicitamos o financiamento para o funcionamento dos servizos sociais comunitarios no 2018 por un importe total de 1.379.428 euros sobre un orzamento total de 2.771.000. É dicir, a chega municipal rondaría o 1.392.000 euros. Punto 3. A Consellería Delegada de Acción Cultural inicia o contrato de autorización de ocupación da vía pública na Alameda de Santiago para a colocación de postos durante as festas da Ascensión do Apóstolo dos anos 2018 e 2019. O inicio do procedimento de licitación ten un canon de 100.000 euros e licítase por 2 anos cunha posible prórroga de 2 máis. Punto 4. É a proposta da Delegada de Economía e Facenda para a suspensión e recepción parcial das obras de Rapa da Folla. Acórdase suspender as obras de urbanización mentre se manteñen as condicións meteorolóxicas adversas que impiden a súa execución e recíbese parcialmente o xa executado para facilitar que a xente xa o poda usar con normalidade. Isto afecta fundamentalmente as obras de asfaltado final, que dado as condicións de chuvia é mellor esperar a un momento seque para que quedan correctamente realizadas. O punto 5. Aprobamos a liquidación dos efectos do contrato de xestión de servizos de ordenación do aparcamento na vía pública e retirada de depósito de vehículos. Iniciamos o procedimento de liquidación deste servizo xudicado a SETES e declarado nulo, como todos sabedes, por sentencia judicial. En base ás seguintes determinación, SETES enténdese compensada dos servizos prestados por medio dos ingresos que percibiu xa das persoas usuarias do servicio. O Concello devolverá a SETES 336.945 euros en execución da sentencia editada polo Xulgado Contencioso Administrativo de 19 de maio de 2016. SETES debe aboarlle ao Concello un concepto de indemnización de danos e perdas a cantidad de 630.679 euros, 594.000 e pico derivados do canon fixo e 35.000 derivado de outros conceptos variados. Esta antedita cantidade será minorada pola compensación a favor de SETES do cumprimento da sentencia, o que deixará a obriga de aboar de SETES ao Concello de 121.957 euros. Todos os bens, equipos e instalacións adscritos a este servicio reverten no Concello e, en todo caso, sempre xuicio de que na repercusión posterior a SETES, se fose o caso, da indemnización sustitutoria a favor de Doal que poda ser solicitada ou resultado dunha sentencia judicial. Tamén lle damos audiencia de 10 días a SETES a Parqui para o que considere pertinente alegar. E logo prorrogar os efectos do contrato ca sociedade declarado nulo ata que se resolva o expediente de liquidación a efectos de contrato. Ben, o punto 6, iniciamos os trámites de recibir as obras de ampliación de medidas correctoras para o Estadio Municipal de San Lázaro segundo o Estudio Integral de Patoloxías a fase 1 e a fase 2. O punto 7, adxudicamos o contrato de suministro e implantación da Administración Electrónica para o Concello de Santiago. Esta adxudicación é a T-Systems ITC Iberia por un total de 1.524.684 euros que desenvoltos en 2 anos de implantación e 4 anos de mantemento, dos que o suministro e implantación serían un importe de 872.291 euros e o mantemento 642.392 euros. Esta plataforma de administración electrónica, aínda que se fará nos vindeiros días unha rol de prensa máis polo miúdo para explicar o proceso, incluiría a sede electrónica do Concello, un rexistro
e un novo xestor de expedientes. Tamén modernizaría a xestión tributaria e a xestión de tesourería e a xestión do padrón de habitantes. Con isto, permitiríanos cumplir ca legislación estatal en materia de administración electrónica e facilitarnos como goberno avanzar nos nosos compromisos de transparencia e bo goberno fronte á cidadanía. É o proxecto de mellora da administración municipal máis relevante da historia de Compostela, con moita diferencia, e o seu último obxectivo e o verdadeiro cerne deste proxecto é facilitarlle a veciñanza a súa relación ca administración e permitirlle realizar a maioría dos trámites municipais desde as súas casas de xeito telemático. Ben, e a última urxencia do día foi a aprobación do proxecto de urbanización da unidade de adaptación número 11 do Peri Fontiñas Cotaredo San Lázaro, por un importe de 150.796 euros, que é unha actuación sobre unha parte do parque de Cotaredo, que ahora mesmo está pendente de urbanizar. E con isto rematamos a Xunta de Goberno. Sí, en relación ao tema da liquidación do Concetes, de Cidadán Rodencela, que recordalle moito que o Concello reclama o canon variable, parte, que suelen ser unha pasta grande, despois que, porque aquí poñedes que os bens, equipos e servicios e instalacións reverten na prestación, non tenían dúbida, Rubén decía que se iba a costar tamén un diñeiro ao Concello, porque se que non se iba a arreglar, non sei se... Ben, con respecto á primeira pregunta sobre o canon variable, como ben sabedes, durante todo este proceso, o canon variable que abonaba a empresa recurriron xudicialmente e o xuiz deulles a razón na medida de que nos pregos e no contrato era unha fórmula confusa e nese sentido non estaba claro nin como nin a cantidade que se tiña que aboar por eso. Entón, en prudencia, e dada a situación da sentencia e o proceso o Concello asumiu non reclamarle hasta que se pudera clarificar ese asunto e nesas estamos, de aí este proceso de liquidación. O cerne de que non se abone o canon variable ven da sentencia que indica que esa fórmula de avaliación do canon é confusa e que non permite determinar con claridade as obrigas de cada unha das partes. E a segunda parte era sobre os bens, equipos e servizos. Decimos o mesmo que decimos sempre, temos informes xurídicos que avalan, basados en amplia xurisprudencia, que calqueira elemento presentado como mellora nunha licitación ou como inmoble ou como etcétera dentro dun prego reverte no final da concesión ao Concello e iso entendemos que é indiscutible. De calquera xeito, ten un plazo de 10 días para a empresa para alegar o que considere, pero está fundamentado xurídicamente polos servizos do Concello de xeito moi claro. Entón, polo que entendo o Concello, ainda non dá por perdido recuperar ese canon variable, non? Ainda é posible cobrar ese canon... Este é o inicio do proceso de liquidación con cas alegacións e logo pechará todo o proceso. Aí veremos realmente os resultados finais, pero que tampouco creemos que vayan a variar moito sobre os actuais. Que pregunta por outro asunto, ese estudio de intención de voto que falou precisamente con Compostela Aberta, que reflicte basicamente un descenso do Partido Popular, un aumento de Compostela Aberta, os socialistas me negaban o mesmo que tiña máis, incluso a aparición de Cidadáns, que valoración deses datos, non? A ver, como tamén sabedes todos, as enquisas non son leis, non son números exactos, pero sí que indican tendencias. Vou a empregar o tópico que a única enquisa que hai de verdade son as urnas, pero, mentras tanto, por lo que se están vendo non só desta enquisa, senón algunha outra que fixo a Voz de Galicia, algún outro inquérito, pois sí que marca unha tendencia e sí que indica que, cando menos, o espazo de Unidade Popular de Compostela Aberta está asentado na cidade con visos de quedarse. E a partir de aí, a nos o que nos toca é seguir traballando, mellorar no que erramos e manter na liña do que acertamos.
do que se extrai da enquisa, sí, pero insisto, non é un aprobado condicionado. É un aprobado condicionado a que a xestión se manteña e nos co aprobado non estamos satisfeitos. Nos tiramos a notas máis altas, insisto, o examen final terémolo no mes de maio de 2019, que realmente cando a cidadanía valerá o traballo desenvolvido nestes 4 anos. Un estudio sin candidatos pode gestionar. Eso xa non está na man de Compostela Aberta definilos. Pode afectar os candidatos? Evidentemente que sí, en calqueira caso. Insisto, isto é unha foto fixa dun momento concreto, e marca unha tendencia estable ao longo dos últimos, destos 3 anos. A partir de aí pode haber moitísima variabilidade en función do que pode ir pasando daqui ás eleccións verdadeiras. Unha dúbida sobre, volvendo ao tema, ao último punto, punto 7 da Xunta de Goberno, cando comezaría a funcionar este servizo electrónico? Xa, quero dicir, isto é a adxudicación, sinatura de contrato e iniciar a implantación. En poucos... É un proceso, a suministro de implantación é un proceso de 2 anos, porque non é só implantar, non é comprar equipos e poñelos nas mesas, requiere un traballo de formación, de que cada departamento paute informáticamente os seus procesos. Bueno, é un traballo complexo, pero entendemos que é imprescindible hoxe en día, que xa debíase ter feito moito antes. Si nos podría hacer unha valoración como concelleiro responsable da Policía Local sobre a polémica da fin de semana pasada As valoracións xa están feitas desde hai días repetidas, o alcalde xa se posicionou claramente, xa marcou a postura deste Concello e non vamos a afondar máis niso. Remito máis declaracións de fixo o alcalde.